Ola, que tal? Moi boas tardes e benvidos. Imos xa cun adiantiño do que imos ter hoxe no programa. Boa tarde, Pepe. Que tal, Pili? Como estás? Moi ben, aquí estamos. Vai estar con nós Soledad, que é unha muller que se dedica a contar contos e ademais é unha auténtica raíña da transmisión oral e das palabras. Ai, que bonito. Tamén van a estar Anxo e Roi, dous rapaces que aínda non teñen idade para sacar o carné de conducir, pero xa tocan cada un máis dunha dúcia de instrumentos. Son uns auténticos fenómenos. E imos ter para pechar o programa, para que nos toquen e nos fagan unha actuación maravillosa. E tamén imos ter a Carlos, que nos vai enseñar produtos riquisísimos da nosa Galicia que aínda non probamos. E tamén estará con nós Manuel, que é un taxista un pouco particular e vainos a contar como recolle anacos de madeira e coa súa habilidade acaba facendo pezas e tallas tan preciosas como a que nos vai a traer hoxe ao programa. Bueno, vai ser un programa cheo de historias maravillosas. Non nos poden perder. Aquí, como sempre, no Vivan as Tardes. Bueno, pois xa estamos aquí, están dispostos a vernos? Pois nós dispostísimos xa para empezar co Se programa. mira unha cousa, Pili, destes dous collares, cal che gusta máis? Compraste un collar? A ver, comprar, non o comprei, pedino prestado. Ai, que este me encanta. Sí, gusta chese. A ver, deixa modelo. Non te despeinarás, non. No. Digo, porque ao mellor... Mira. Eso. É que, ten cuidado, porque pedinos prestados a unha xollería aquí en Santiago, porque xa che dixen que eu quero que sexes unha estrella das redes sociais. Entón, pois, para que saques unhas fotos con eles, para que ter máis me gusta e todo eso. Entón, mira, aguantaos así e pon cara de sonreír como que che gustan moito, sabes? Como que son moi bonitos. A ver, así, moi ben. Estamos no programa en directo. Xo sí, muller, pero isto forma parte do programa. Así, mira, que bonito. Así, like para arriba, pulgar hacia arriba. Eso é, moi ben. Agora, así... Mira, Pepe, xa, que teño que seguir co programa. Sorri, Pili, moi ben. Eso, perfecto. Porque xa sabes que vouche facer un perfil en redes sociais, un perfil profesional, sabes? Porque ti non podes ter as túas redes sociais, la Pili Pampín, subo... No, hai que poñer cousas, pois, o vestiario que levas hoxe, os zapatos, xoias que nos poden deixar, pois, marcas ou firmas ou tal, e para ter máis me gusta, pois hai que poñer hashtag xoias, hashtag vivan as tardes, ti non sei se sabes de que vai. Tens imaginación, ti, non? Para iso todo. Claro, é que, por exemplo, mira, se vas de vacacións un día co teu chus e por aí, pois pos hashtag Punta Cana, hashtag non sei que, sabes, hashtag playa de non sei donde. De Rianxo. Por exemplo. Das Conchiñas. Sí, no, as Conchiñas é un barrio da Coruña. No, as Conchiñas é unha playa que hai en Rianxo tamén. É cando me levas. Ben, e vou chego ali de fotógrafo porque terás que ter unha persona que se ocupe desto, non? Bueno, vale. Non vas estar ti todo o día aí pendiente de vou subir tal foto. Non, tens que ter un equipo de xente detrás liderado por min, por suposto, que non entendo moito de redes sociais, para subirche a foto de aquí estou de relax, non? Así na playa estirada, ca túa toalla, a moda, eso. O sea, que para estar en Rianxo e si que estou en Punta Cana. Claro, a ver, ti xa sabes que o que se ve nas redes sociais non é todo, verdad? Pero, bueno, podemos inventar un pouquiño. Fotos así, pois en bikini, túas, que a xente tamén lle gustará vela. Seguramente, además. Claro. E con todo isto, pois, xa verás como vas a ter máis seguidores en internet, vaite seguir máis xente xoven, todo eso, bueno, pois vamos a darlle máis presencia a Pili Pampín no mundo digital. Que che parece? Ben, pareceme ben. Vale, pois, mira, voume ocupar eu, que con estas fotos xa teño bastante, vou ir xa creando perfil e subindo estas fotos primeiras. Que che parece? Vale, pareceme ben, veña, traballa algo, non far nada. Hashtag Pili Pampín. O noso invitado é un artista ao volante e tamén coa madeira. Para que nos fale dos seus traballos, recibimos a Manuel. Que tal, Manuel? Benvido, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Veña por aquí, si é tan amable. Que tal? Moi ben, Pili. Encantado de poderte ver en persona. Moitas grazas, xéntese máis é tan amable. Mire, gustalle máis ser taxista ou máis tallar a madeira? Que é o que máis lle gusta? A ver, na realidad gústame máis tallar a madeira. O que pasa que por diñeiro, por certas circunstancias da vida, pois teño que dedicarme profesionalmente a taxista. Bueno, que tal como taxista, Manuel? É discreto, honrado? Eu creo que sí, eu creo que trato de ser o máis honrado posible. Ben, paso ben vostede nesa profesión, sí? Disfruto coa profesión que teño, sí.
ten un taxi especial, usted tamén. Por que escolleu un taxi especial, Manuel? A ver, primeiro tuve un taxi normal, Sí. de 5 plazas, pero dada a situación, o noso pobo, Chantada, que seguramente coñecerá, Perfectamente. quedouse moi pequeniño, despoblouse, e éramos moitos taxistas, e entonces pois non hai futuro para todos os taxistas. E eu decidín ir un paso un pouquiño máis alá, dedicarme a un taxi adaptado e un taxi de 7 plazas que sempre teño moito máis posibilidades para traballar pola noite. Sí. Bueno, sei que xa coñece a todo o mundo. Sí. Casi, non? Casi. Sí, somos casi como a Guardia Civil. De que lle fala, Manuel? De política, de fútbol? Ou intenta non meterse moito? Intento non meterme moito na vida, ou sea, eso. Cuando un cliente abre la conversación, entón sí, abrímonos e eso, pero sin interferir para nada absolutamente na vida de os demais. O sea, que ten un público tamén moi agradecido, non? Sí, é que ser moi selecto. Sí, Sí. que ben, non? Sí. Mire, desde cando lle gusta tallar a madeira? A raíz debido ao estranxeiro. Porque hai que decir que usted estuvo traballando en Suiza. Sí. Moitos anos. Moitos anos, estuve en 17 anos traballando en Suiza. 17 anos. 17 anos. E cando veu de volta? E cando vin de volta intentei traballar por a profesión que tiña ali, que aprendín ali, cantería, a moldear a pedra, e intentei, pero puxeronme trabas. Aquí puxeronlle trabas. Aquí puxeronme trabas. Entón foi cando colleu a licencia do taxi. Exactamente. Entonces eso de tallar, viñalle por aí? A ver, Xa, polo traballo que fixo en Suiza. eu traballaba moita pedra en moldura. Sí. E de feito, unha vez que un se mete nese mundo, é un gustillo que se colle, non? E entonces aquí intentei volverlo a facer, pero como me puxeron esas trabas en eso, pois entonces agora no hobby que teño, pois intento plasmalo. Facelo. O sea que é un gran manitas, vostede. Bueno, non digamos que sea tanto, eu non diría tanto, pero bueno, pero que o fago con gusto, sí. Con gusto e con paciencia. Sí, e con porque hai que ver paciencia, que cousas máis bonitas nos trouxe hoxe o programa. Sí. Mire, como escolle vostede as pezas, Manuel? A ver, que vai polos montes? Básicamente nos ríos. Nos ríos? Donde veñen soltas e batidas da auga, xa veñen casi limpias, nada máis despois hai que quitarlles as impurezas e eso. E prácticamente partes delas están moldeadas, xa teñen a súa estrutura. O sea, que usted cando ve esa peza no río xa lle ven a imaginación o que pode facer dai. Exactamente, o que vai a salir. Anda. Exactamente, o que vai a salir. Despois, claro, hai que darlle sempre uns retoques para que definir as líneas e todo eso, pero sí, en principio. Porque esa peza que encontra vostede ten que ter algo de especial para que usted acolla, ou non? Sí. Básicamente xa ten unhas formas predeterminadas, eso. Pero quero dicir que, en principio, eu non talo árbol ningún, nin estropeo madeira ninguna. Simplemente... colle o que encontra. Exactamente. O sea que tan pronto ve a peza xa ten unha conexión ca peza total e di, daqui pode sair isto. Exactamente. De feito, moitas veces, miña familia, meus cuñados, que todos, que temos viñedo, e dá exactamente no embalse, os paus da viña tamén utiliza. Porque lle iba a preguntar que clase de madeira usaba, ou vale igual calquera? A ver, prácticamente utilizo casi todas. Todas. Pero utilizo moito castaño, moito salgueiro, raíces moi grandes de cepas, bueno, utilizo cualquier tipo de madeira. Colla madeira, que é o primeiro que fai, Manuel? A ver, o primeiro é o que dicimos, visualizar si vale ou non vale. Que teña sempre unhas condicións, un estado en que non se descompoña completamente. Que moitas veces, claro, queda moi limitada. Que ao mellor está podrida polo medio e non vale, non? Exactamente. Fai algún tratamento vostede? Sí. Sí? Sí. Unha vez que se quitan as impurezas, por despois doulle un tratamento. Doulle un tratamento para que non se corrompa de todo. Empudrezca, claro, o rompa. Xusto. E que o seguinte paso cale? Despois, a ver, primeiro quito as impurezas, doulle unha forma concreta
a que xa quero que salga predeterminada. Xa imaginou esa forma, é a que lle quere dar. E unha dar. vez que eso é cando lle meto o tratamento, para que non nin polillas, nin outros... Exactamente. E a continuación, pois termino de definila. Coas rubias, coas leixas... Iba a decir, faino todo a man ou utiliza aparellos, no, alguna Manuel? vez necesítase algo eléctrico. Algo eléctrico. Algo eléctrico. Non Pues é solamente nin trenchas, gubias, lixa de mau, que se utiliza muchísimo, pero algunhas veces tamén utilizo algo eléctrico tamén. Hai puntos moi complicados onde non será chegado, e con os instrumentos eléctricos que teño, sí que chego a eses puntos para darlle forma. Pero senón a maioría fainas todas a man. Non, a maioría a man. Todas a man. Todo artesanal. Cales son as figuras que mellor se lle dan, Manuel? Que é o que máis lle gusta facer? Básicamente, corpos. Corpos? Corpos de que? De muller. Ah, sí? De muller. Corpos de muller. Corpos de muller. O sea, que cando ve a peza no río xa sabe que pode ser un corpo de muller perfectamente. Sí, porque bueno, xa os meus compañeiros de realización xa estamos vendo as súas figuras que son verdadeiras virguerías para sí, o bueno, meu gusto. Este é unha mínima cousa porque verdadeiramente teño figuras nun tamaño superior. Sí, moi superior. grandes, sí. Tallas grandes. Pero claro, eso faríaseme moi complicado para traer, porque cal é a que máis lle mide? Como? Cal é a que máis mide? É un corpo de muller, sí. 1,50 m. 1,50 m. 1,50 m. Caramba. Canto tempo lle pode levar facer unha peza, Manuel? Moito. Moito? Claro, se estuvera todo dedicado a eso, pero claro, ten que atender ao taxi. Exactamente. Ten que atender ao taxi. Exactamente. Eu traballo, podese dir que servicio de 24 horas. Está en servicios 24 horas, claro. Exactamente. Non sei traballar 24 horas, pero estáse. Cando teño un pouquiño de tempo libre, algunha tarde ou fin de semana, é cando me dedico a facer estas cousiñas. E ademais non é solamente facer as cousiñas, é que teño que ir aos sendeiros, aos ríos, a todo a buscalas. E necesito tamén tempo para eso. Que lle aporta todo isto, Manuel, a vostede? Tranquilidade, serenidade... Tranquilidade. Desconecta... Sensación de relajamiento, desconexión. Unha vez que me poño a traballar cualquier moldura, cualquier peza, para min é espectacular. Me olvido de todo. De todo, sí? De todo. Ai, que ben, mira, en que pensa cando está tallando estas pezas? Escoita música ou non? Está ensimismado? Non, porque normalmente, a ver, cando se está tallando, se utiliza algunha máquina ou se utiliza algo que faga ruido, pues entonces hai que poner protección. Entonces, pues, música non. Mire, Manuel, e a súa familia que opina? A ver, por parte de irmãos e todo eso, sí. Por parte de miña señora, non tanto. Non tanto, claro. Non tanto. Está todo o día co taxi. Sí. E cando non está co taxi, métese en donde? Donde se mete a facer estas cousas? No taller? Sí. Na casa? Sí. Teño un taller pequeniño ali ao lado na casa dos suegros. O sea, que a muller non está moito pola labor, non? Non, e ademais que dice que lle enchou a casa completamente destas cousas, ademais de todo o que teño regalado as amistades, porque non o fago con ánimo de lucro. De lucro, usted faino porque lle gusta, por satisfacción propia. E os seus fillos e netos que opinan? Bueno, miña filla non opina moito porque non está, e os netos son pequeniños. Anda. Son moi pequeniños, pero sí que xa me dice, o maior xa me dice que sí que lle gustaría que lle enseñara a facelas, a tallar. Que ben, e de feito, teño pensado. Pois mire, Manuel, teño unha sorpresa esta tarde para vostede. Escoita, a ver que me contan. Hola, papá. Me han dado la oportunidad de enviarte un mensaje. Solo quiero darte las gracias por todo, por lo que me has enseñado y por lo que me has ayudado a lo largo de la vida. Quiero que sepas que eres una gran persona, un magnífico padre y un excelente abuelo. Tus nietos y yo te enviamos muchos besos. Te quiero. Te queremos, abuelito. Quen era Anabel? Anabel. E os seus netos, Anabel que é súa filla. E os netos. E os netos. Que orgullo, verdad? Para mí moito. Mire, Manuel, gustoulle a sorpresa, sí? Sí. Mira, que lle gustaría facer con todas as pezas que ten, Manuel? A ver, en principio, de momento quero conservalas e quero facer un pequeno museo na casa.
Despois, aparte, quero facer unha exposición porque xa me teñen ofrecido. Unha exposición? Sí. Pois hai que animarse, non? Sí. Si lle ofreceron, en donde, ali en Chantada? Sí. Que maravilla. Sí. Usted cree que Anabel poderá seguir con esta tradición que ten vostede de tallar a madeira? Anabel non creo. Anabel non Pero os netos é sí. posible. Os netos sí. Sí, porque está moi entusiasmado, mirando como fago, e quere probar, é moi pequeniño e quere probar. Pareceme fantástico. Todo é posible. Ai, quen sabe? Se o día de mañán vai ser un gran escultor, madre mía. Sí. Nunca se sabe. Nunca se sabe. Mira, escoite un momento, cal é a peza que máis cariño lle ten, Manuel? Bueno, a ver, cariño lle teño a todas, porque cada unha expresa a súa cousa diferente. Pero non hai unha que diga vostede esta... Pero quizás unha que teño ali na casa que aínda non está rematada. Ainda non está rematada? Que aínda non está rematada. Ai, Manuel, cando a remate, véñanos a enseñar, por favor. Sí. Sabe que foi un placer telo con nos aquí esta tarde. Para min é un placer. Moitas grazas. Para min é un placer. Foi un auténtico placer telvo aquí. Moitas gracias. Que siga ca súa paixón tallando estas maravillosas cousas. Vale, pois moitas gracias, Pili. E cando acabe esa peza maravillosa, veñanos a enseñar, vale? De acordo. Moitas gracias. Siga aí sentadillo, xa tan amable. Graciñas. Que xente máis maravillosa, Pepe. Dende logo que sí, Pili. Ademais, bueno, xa ves estas tallas tan bonitas que... O que eu xe dicía, estaba ben que nos deixara quedar unha aquí, no plató, para adornar. Ademais, que son cousas moi curiosas, que isto está moi ben, porque sabes que pasa nas redes sociais? As cousas curiosas chaman moita atención e dan moitos me gusta. É un cachiño de madeira, claro, pero, por exemplo, mira, que te fagas un selfie con unha talla destas, xa son 1000 me gustas máis. Por exemplo, sí, mira, voucho facer así, facemos os dous. A ver, como é isto do selfie, que eu ainda non entendo moito. Pero isto teño que mirar ben, porque hai que facer un curso. Si estamos mal do selfie, entón... Mira, ves así os dous, un selfie, pon morritos. Morritos. Aí, claro, morritos, isto é para poñer morritos, non me vea que guapos quedamos. Isto xa vai tamén po teu perfil, que creei profesional, Pili Pampín, profesional / oficial, con 2 Fs para que o entendan en inglés tamén. E así, pois, xa vai tendo máis me gustas. Hai que acordarse tamén, cuidado. Mira que estou confiando en ti, eh? Sí, claro, mira. Cando veñan cousas así curiosas ao programa, sacar unha foto. Cando estés na casa cociñando, tras unha foto, en plan aquí, facendo a comida, tal, e vídeos de receitas tamén están moi ben. Eu vouche dando ideas, porque a xente busca, por exemplo, cando a xente lle interesa cousas de decoración, tras, aí temos as fotos con cousas tal. A xente que lle gusta papar, que lle chaman en inglés foodies, os que lle gusta de... Foodies? Sí, chamanlle así. Receita de Pili Pampín para facer os callos vegetarianos. Tras, aí está. Callos vegetarianos? Sí, iso é unha receita que xa te explicarei outro día como se fai. Entonces, hai que ir buscando hacia onde vamos a orientar o teu perfil nas redes sociais, buscar amistades... Todo correctamente, non? Claro, porque a ti, por exemplo, como che gusta a xente, os homes, por exemplo, altos, baixos, rubios, morenos... Digo, por buscar amistades. No, que sea boa persoa, punto, non me importa. Amistade, non por cousas de... No, buscarte amistades... Teño moitas amistades. Eu fago nas verbenas moitas amistades. Claro, amistade nas redes sociais, Pili, porque eso o que non pode ser é que esteas todo o día colgado do teléfono, falando ca xente. Pili, gustoume moito a túa foto, non podes contestar ti, non podes estar, que eso acabas xa batería. Tens que estar unha persona... Si non conozco, non lle dou a amistad, Pero cando é unha páxina oficial de un perfil profesional, hai que falar ca xente. Tens que ser máis cercana, falar ca xente do pueblo llano, entendes? Porque despois a xente vai dicindo por aí, ai, que boa é Pili que me contestou por internet, que maja, que cercana, non, que campechana. Pero ti non podes estar pendiente porque tens máis cousas que facer, tamén, é verdad? Lógicamente. Eu que non teño nada que facer, que estou, como se vai dicir, en por min, pois xa vou facendo. En por min? Claro. Gústame eso, sí, en por min. Claro, como quen di por autónomo. Bueno, xa está, veña, sigue, a donde íbamos? Pois íbamos, falando de internet, de redes sociais e tal, os vídeos que nos manda a xente ao WhatsApp do programa, que está moi ben porque así temos un pouco unha lectura do que pensa a xente, de que nos ven, e que sempre nos contan cousas moi interesantes. E de que nos chegou o primeiro vídeo? Pois mira, de Raquel, que é unha rapaza da Coruña que de repente deuselle por ir vivir ao rural, que é unha cousa que a min pareceme fantástica, que foi ao concello máis rápido de Galicia. Zas. Exactamente. Pois vamos a ver o que nos conta Raquel. Chámome Raquel e son da Coruña, pero dende fai uns 3 anos vivo preto da Costa da Morte
nunha casiña ca miña familia. Gústanos moito a natureza e sempre estamos buscando rutas, praias, pinares. O ano pasado coñecimos a ruta Sen Límite dos Faros e quixemos facela para coñecer máis fermosuras da nosa Galiza e invítovos a participar porque é unha experiencia moi bonita e así facedes algo de perna, exercicio, mentras vedes a paisaxe tan preciosa. Un bico. Claro, un bico para ti Moitas tamén. gracias, Raquel. Claro que sí. Pida unha cousa, ti eres máis de perna ou de sofá? Eu son máis de dating, De dating, de deitarme. de dating, sí. Exactamente, pero De está dating, moi ben o que di Raquel, porque ela unha vez que descubre o rural tamén descubre as maravillas que temos no rural galego, que son esas rutas, esas paisaxes, ademais que, bueno, Zas é un concello que está xa, digamos, na porta da Costa da Morte. Pero é maravilloso, Zas, toda a comarca, que de aí é toda o célebre Jorge Mira de Baio, mandamos un bico tamén, que sabemos que nos ve cando remata o seu programa, sempre se queda a vernos a nós. Pero que tamén é moi importante para as redes sociais, a xente tamén lle gusta o tema das paisaxes, das rutas de sendeirismo, de todo eso tamén dá moitos likes. E as redes sociais sírvenos para contactar con xente que está fora, que está lonxe. Tamén. Como por exemplo o caso de Betty, que creo que ten unha amiga que está lonxe. Ah, sí? Bueno, que non lo conte ela. Anda. Hola, me llamo Betty, soy de Santiago de Compostela y quería aprovechar este momento para saludar a una persona muy especial que está en Londres desde hace 10 años y que se llama Cristina. Como sé que nos puede ver por el canal internacional, pues aprovecho y le mando este saludito. Nada, Cristina, que quiero que sepas que te echo mucho de menos y que bueno, que como siempre decimos, el universo te pone donde tienes que estar y a ti te ha puesto ahí en Londres para que conozcas al hombre de tu vida y tengas a esa niña maravillosa que se llama Maya y nada, y para que yo te pueda ir a ver y hacerte una visita. Bueno, Cristina, que te quiero mucho. Bueno, nós tamén te queremos a ti, Betty. Gracias. Un bico para ti, gracias por mandaros esta mensaxe e tamén a súa amiga Cristina, ¿no? que nos claro, está vendo en Londres. Pola canle internacional ou tamén a través da páxina web da CRTVG. Claro, tamén nos poden ver por aí. Ti daste de conta que vivan as tardes ten de pontes, pon en contacto xente que está lonxe, que leva 10 anos sin verse, 10 anos sin verse. Que é moito. Entón, decimos aos espectadores e espectadoras, por favor, síganos mandando vídeos como este. A min pareceu moi entrañable esta mensaxe de Betty, de poder contactar con unha amiga que leva 10 anos en ver, que está en Londres. Entón vostedes mándenos eso, mensaxes para os familiares que están lonxe. Que máis nos poden mandar? A que non é tan difícil mandar vídeos? Vostedes están no vendo. Fagan como Betty, grábense, manden saúdes, contenos un chiste, unha declaración de amor tamén, se lles apetece. Unha canción, Pili. Por que non? Unha canción. Canten unha canción. Gustaríame ademais facer chegar un día que con todas as cancións que nos mandan, imagina que todo o mundo nos manda unha canción moi conocida, por exemplo, o Galo, e facemos unha montaxe de todos os galos que nos mandaron e facemos unha canción completa con todos eses vídeos. Non sería bonito? Sí. De ver, por exemplo. Sí, vale. Digo, sí. o Galo porque é coñecida tú, ademais, daríaxe máis repercusión a ti nas redes sociais, en plan, mira, os espectadores de Vivan as Tardes como queren a Pili que lle mandan versións das súas cancións. Eso tens razón. Lembrarlles o número de teléfono que é o 674793084, se non me equivoco, non? Bendito, bendito, Pepe, ben. a dinamita. Mándenos os seus vídeos, estaremos, como sempre digo, encantadísimos de poñelos aquí no programa. Sabes onde estaría eu encantado, Pili? Donde? Sentadiño no sofá, que xa me doen as palmas de tanto estar aquí de pé, mirando vídeos, porque isto é moi duro. É que traballa tanto. Isto é moi duro, a vida do famoso a vida laboral. Sí. E ademais, sobre todo, a vida, eso, de community manager, que sabes que estar todo o día sentado diante do ordenador. Eso agótate, non? Claro, porque eu teño que estar todo o tempo ideando que poñer a mensaxe adecuada, o dos hashtags en galego cancelos, que estas cousas, estas etiquetas que se poñen para que a xente busque, cando ti buscas praia, pois, cancelo, que é o símbolo este, praia, tal, entón se ti sales na praia co teu pareo, ca túa toalla, tal, pois a xente di, mira Pili Pampín na praia, que bonito, pum, me gusta. Mira, Pepiño, hai algunha consulta esta tarde? Como non vai haber? Pero está o contestador que xa houve que tirar con ele e comprar outro novo porque xa reventou de tantas veces que digo a volta a cinta. Pois a ver que nos contan. Vamos a ver que nos preguntan os nosos espectadores. A ver que...
Boas, que tal? Son Catuxa e son de Lalín. Bueno, eu son moi seguidora do programa Vivan as Tardes. E hai unha pregunta que sempre lle fago aos meus amigos e agora, bueno, quero aproveitar esta sección para preguntarvos a vos, a Pili e a Pepe. Se podesedes escoller un superpoder, cal sería? Un superpoder, mira, que curioso que non nos fa unha consulta, senón que nos fai unha pregunta casi como se fóramos os seus amigos. A mí me encantaría comer e non engordar. Ese é o superpoder que me gustaría a mí. Eu penso que é o que nos gustaría a casi todos, porque claro, superpoder, a ver, que pode ser voar, como a Superman. Está... Sí, o de poder de andar espido, como a Spiderman. Spiderman non anda espido. E logo non é de espido Spiderman. No, é el hombre araña. Ah, vale, o home rabuña. O sea, rabuña. Que é deixar as uñas largas logo. Bueno, que superpoder che gustaría ter a ti? Eu que sei, a min gustaríame o superpoder de poder beber licor café e que non me fixera mal o día siguiente, por exemplo. Que che parece? Non sería fantástico? Porque é un produto da nosa terra tan delicioso como o licor café. Claro. Que non che fixera mal, porque é o problema que ten, non? Que tomas 3 chupitiños de máis sin querer e ao final, pois ao día seguinte andas con un pouquiño de dor de cabeza. E non sabes como é a canción. Licor do negro café, que me tumbas, que me matas. Exactamente, pois que non me tumbara, que non me matara. Eso querías ti, ese superpoder. Claro, porque o de voar é que xa está moi visto. No, voar xa voan os avións. Despois, por exemplo, Batman é superhéroe, pero é que non ten superpoderes, o que ten son cartos. Entendes? Tamén. O Batman sí, tiña un traxe moi bonito, un coche moi tal, pero despois non voaba, nin tiña forza, nin nada. Bueno, pois pareceme ben. O sea, pero comer algo en concreto, comer, eu que sei, churrasco, por exemplo. Sí, churrasco non engordar. Comer churrasco non engordar. No, si comemos churrasco só non engorda. No, ti crees que é o que engorda o pan? No, o rollo é a patata, pan e esas historias todas. Bueno, ese é o noso superpoder. Pois o noso superpoder, o de Pili comer e non engordar, e o meu, que non me fixera mal o licor café da casa. Da casa, que é moi importante. Pois veña, vamos que a seguinte consulta. Hola, moi boas, chamome Pedro Peña, teño 59 anos e quero ser modelo. Bueno, de pasarela, de catálogo, do que faja falta. Eu non lle fago ascos a nada. Bueno, eu penso que teño planta, mido un 69, peso uns 80 kilos en canal, teño todo pelos, dentes todos son meus. Bueno, o que pasa é que a miña familia dime que me pilla un pouco maior. Vos que pensades? Por onde teño que empezar? Onde hai que apuntarse para isto de ser modelo? Cantos anos dixo que ti? 59, dixo. E 80 kilos. Bueno, está ben. En canal. Dixo un canal. Madre mía. Home, o que hai que dicirlle é que evidentemente nunca é tarde. Nunca é tarde para empezar. E para ser modelo... Modelo pode serlo casi calquera, ou non? Sí. Sí. Home, non dixo modelo de pasarela, pero o mellor modelo... De gabardinas. Sí, por exemplo, modelos de fundas para taller. Está tamén. Modelo de batas para becerreiros. Bombero. Sí, modelo de... De bomberos. Modelo de mans, si ten unhas mans bonitas, sabes, de guantes ou de tal. Modelo de lencería, de roupa interior. No, unha persona, un home lencería, no. Vamos, logo os homes non levamos roupa interior. Sí, pero con 59 anos como que non sei. Que, home, se o home está ben proporcionado en todo amplio sentido da palabra. Pero dixo en canal, 80 kilos en canal, é moito peso. Pero igual, as fotos de lencería son así recortadiñas, non se ve o resto do corpo. Vale. Entón, sí, nos decimos este amigo a Pedro Peña que, nada, que se lance, que se apunte en algunha axencia de publicidade, nunha escola de pasarela, que se vaya os mércores aquí ao mercado de Amio, pois para facer un desfile de modelos, eso, que probe diferentes fundas, batas, jorras, guantes, botas de traballo, é dicir, para todo, como diste sempre, non falta un roto pon descosido. Pon descosido, exactamente. O sea, que dende aquí animámolo. Veña o siguiente, vamos. Hola, Pili máis Pepe, son Secundino e chamo para pedirvos un favor. Gústame moito contar chistes. A fin de semana teño unha reunión familiar e teño que contar algún. Claro, vanme pedir que conte algún e todos os que me sei xa os contei. E bueno, como sei que algún teño que contar, querería aprender algún novo e os da tele seguro que sabedes un montón. Cal é o voso chiste favorito? A todo isto espero que non estean eles vendo o programa, claro. Este home non é a primeira vez que chama, non? Pode ser. Fais unha voz conocida, non sei. Non sei, é que eu chistes... Ti tienes de chistes, Pili? Eu non, son malísima. No, pero vamos a ver, ti seguramente nas reunións familiares eu imagino
Eu? Sí, hombre, ti eres Que a conte un chiste. Ou nas ceas, sabes, cando vas de cea cos amigos, cos compañeiros de traballo, seguro que te arrancas a contar algún chiste, No. a cantar. A cantar pode ser, Sí, pero a ao cantar chistes. mellor gusta chir de karaoke, sabe, de incógnito. Conto chu malísimo. A ver, veña. Unha vez eran 3. Sí. 2 napolitanos e un francés. Bueno, O francés quitou a espada, que pasou? Sí. Nada. Bueno, pois xa está aí o chiste de Pili para o noso amigo Secundino. Con este vas a triunfar. Eu teño outro chiste, pero é un chiste gráfico. É igual, vamos pasar ao siguiente. Vamos pasar á siguiente consulta, deixo. Vamos alá. Boas tardes, amigos do Vivan as Tardes. Son José Luís e póñome en contacto con vos porque sudo que non é normal. Sudo moitísimo. Por calor, por nervios, por frío, por moverme ou por estar quieto. Por unha cousa ou por outra sudo. E claro, pásame como lle pasaba a Camacho, o entrenador, que lle saían unhas tortillas nos sobacos da camisa, non sei se lembrades. Aí na tele seguro que podedes darme trucos para que non se me vexan. Bueno, pois mira, o de sudar, a ver, é unha cousa normal. que lle pasa, eu imagino que lle pasa a calquera. Eu sudar nunca sudei moito, Bueno, sudar eso é boa señal. Claro, pero bueno, quero dicir, eu sudar non sei o que é porque tampouco sei o que é traballar, as cousas como son. Pero hai xente que ao mellor suda en exceso. Claro, este home si... É o que lle pasa a este señor. Eu podo lle dar un truco que eu utilizo ás veces, que é, por exemplo, poñer, isto é verdade, salva slips nas camisas para que non che quede o cerquillo. Pero hai que poñelos co pegamento do salva slip pa parte da tela. Non poñelos pa outra parte porque daquela... E isto é verdade que pasou, a min non, pero pasou a un compañeiro, puxo o pegamento do salva slip pa parte dos pelos e fixo depilación sin querer. E se vemos que suda moito este home, pois daquela polvos de talco, que por se favor. reboce en fariña ou en polvos de talco, no que queira, para que eso chupe, e senón que faja como a min, que non se mova moito. E asearse. Si ve que rompe... Asearse é moi importante. Claro, a limpeza de unha de balde, unha vez á semana está ben ducharse. Pero si ve que rompa a sudar moito, que se deite, que descanse, que con tranquilidade. Bueno, que se parece? Está ben. Vale. Bueno, pois síganos mandando as súas consultas, as súas chamadas. Mira, eu que vou aquí no facer... que poidamos, entre Pepe máis eu, intentaremos solucionar vou facer outro selfie aquí, claro, para estar en outro máis. Claro, así, en vez de morritos agora, pulgar arriba, porque así a xente dalle máis likes. Aí está, outra máis, así picado. Este chamase plano picado, para isto... Aí está, que mo dixo Gerardo, noso realizador. Así? Sí, e ademais, cantos máis me gustas teñas, máis seguidores, máis xente te vai a conocer, vaite conocer pois xente de fora de Galicia, de fora de España, porque vamos a convertir nunha auténtica que se chama influencer. Ah, vale, pois sigue, que eu mentre vou a xunta a miña compañera Yolanda a ver que lle parece eso que estás facendo Home, aquí. seguro que lle parece ben, que isto é unha cousa tremenda, xa verás, é o futuro. Tío, estás facendo unha rede social nova. Pero ti xa tes. Claro que xa teño, pero non sei que anda a facer. Ademais con moitos seguidores. Bueno, en fin, sabes que é isto? 2 cucharas, eso sí. Son 2 culleres, sí. Son as tipo castañuelas. Pois son instrumentos musicais. Mira. A que non me parece? Isto tamén. E isto tamén. Sí. Sí. Iso non co vi. Bueno, pois agora vannos explicar como funciona todo isto. Ai, bueno, chica. Porque as culleres xa ves que son culleres normais de madeira e con isto faise música. É increíble. Ai, a ver, vou mirar pa aquí que é máis para Pepe. Sí? Pa que nos fagan detrás, non sabes? Así. Bueno, a ver, hai xente que cree que a percusión é o máis doado de tocar. Ai, bueno, que o pode tocar calquera, pero iso non é certo, Eso non é verdade, aí estamos ademais, de acuerdo. como falle percusionista, falla todo. Bueno, pero a ver se collen algo, muller. A ver se collen algo. Veña, por lo menos que aprendan a collelas. Eu moi atenta estaría a túa entrevista, Yolanda. Veña, ata agora. Non? Bueno, é impresionante, xa che digo, bueno, en Cambados é toda unha institución, xa que en Xesteira, bueno, os Xesteiras xa son así, os Xesteira. Tantos instrumentos, madre mía, logo escoitarémolos ao Sí, final do programa sí, como sí, ben sí. decías, que será un auténtico placer. Pois sí. Bueno, pois creo que vou con unhas cousas riquisísimas que me trae Ai, Quique cousas de hoxe. Quique xa, non me digas máis, se me dis cousas Pero que ricas. creo que son deliciosas. Non vexo nada eu por aí Sí, ainda. é que algunhas non coñecemos. Ah, sí? Sí, que sí. Que me dis? Bueno, vou a preguntarlle, porque sou super... Vou estar moi atenta. Venga. Hola! Liches a mensaxe que che enviei? Quique Morales, Pola con mañá. todos vostedes. Pili Pampín. Pili Pampín. Pili. Si vi a Licha? mensaxe? Sí. No. De que non comeras? No. Ah, comiches? Sí, claro. Bueno.
Porque merenda hoxe vai ser. A merenda hoxe vai ser. Bueno, pero ainda que coma, a merenda vai o mismo. Espera, imos falar directamente un segundiño a xente que está na casa. Imos pedir que agora mesmo, por favor, collan, vayan á cociña así moi rápido e collan unha servilleta. Vale. E que aten ben no pescozo, ou que a poñan aquí nas pernas. Ai, xa me está facendo a boca agua. Que iso que vai pasar, iso que vai pasar. Entón, xa lle aviso para que non manchen a roupa que la van a pasar. Vale. E a que nos trouxeches hoxe, Quique Morales? A unha persoa, ti imagina todas as cousas boas que hai en Galicia. Pero as cousas boas, as cousas que non podes deixar de comer, de probar, de dicir, pero quen fai isto? Onde se fai? Como fai? Bueno, hai unha persoa que os está aquí no programa que xa non lo explicará como fai, que colle todo o bo que hai no país e o xunta. A ver, preséntamolo. Sí, venga, chámase Carlos. É de onde ven? Non van a estar dependen de Bugos, de Santiago, bueno, ele percorre moito Galicia, por tanto, que hai? Benvido, como está? Que tal? Ainda que Moito hoxe, gusto. seguro que facemos un repaso por todas as cousas boas que tal, Carlos, pero senta por aí. por aquí. Pero en concreto, pregúntalle por as cousas que fai coa améndoa. Coa améndoa. Vale, pero vamos a empezar polo principio. Benvido, Carlos. Gracias, Pili. Hai tantas cousas, tantas exquisitas en Galicia que aínda non coñecemos ben, Carlos. Bueno, Galicia ten moitísimos segredos, moitísimos. E segredos que coñecemos en cada aldea, cada comarca, cada provincia, pero moitas veces os galegos descoñecemos moitísimos segredos de Galicia, non? Entón, nos fai 10 anos, eu sou un arquitecto, traballo no Camiño de Santiago, e fai hace 10 anos, cando vimos que o camiño iba a empezar con moitísima forza, pensamos que era necesario recoller os secretos de Galicia e poderlos presentar a toda esa xente que vai a vir a Galicia. Entón, ese é o traballo que facemos en Segredos de Galicia. En Segredos de Galicia. E cal é o máis especial, Carlos? O que destacarías máis? Galicia ten moitísimos segredos, pero como ha dicho Quique, todos os traballos que se fan con a améndoa, con a almendra, son moi interesantes. Pensa que Galicia ten en cada vila, en cada pobo, en cada aldea, un postre de améndoa. Sí. Está a tarta de Santiago, por suposto, a de Porto Marín, a de Mondoñedo, Viveiro, en Allariz, todos os amendrados. Cada lugar, en Lugo, as Tejas, cada lugar ten un postre de améndoa. Por qué? Porque si en Galicia non hai améndoa, había, digamos que a produción de améndoa en Galicia en alguna zona de Ourense, pero é unha améndoa que non é boa. Por que a améndoa que non é galega? Por que Galicia ten tantos postres, tanta repostería en améndoa, non? Ese é un segredo. Pois claro que é un segredo, pero quizá foi máis coñecido para fora antes que aquí, non, Carlos? Bueno, por que ese? A améndoa é igual que o aceite de oliva é oro líquido, non? Sí. Pois a améndoa é platino. Desde tempos moi antigos, tanto en mundo grego como román, a améndoa era un tesouro, porque a améndoa que se produce no Mediterráneo, a améndoa ten unhas propiedades excepcionais como produto alimenticio, enerxético, para nenos, para enfermos, para maiores, pero tamén despois ten moitas propiedades medicinais en a antigüedade. Se podía usar tanto como cataplasma, como combinado con outros alimentos, con vino, pois para o riñón. Como cataplasma? Sí, para cataplasma. Sí. A améndoa ten unhas propiedades excepcionais. Entón, no Mediterráneo, a améndoa sempre se comercializou como igual que o aceite. Es decir, era digamos, un produto... E a almendra tamén se comercializaba para fora. E claro, todas as nacións, todos os territorios querían tener améndoa porque a améndoa se conserva moi ben e permitía non só en gastronomía, sino tamén en medicina. Os galegos... Eso da medicina non sabía. Sí, a améndoa ten unhas propiedades, pero na antigüedade se utilizaba para moitísimos males. A súa familia dedicabas a eso tamén, Carlos? Sí, eu desde... Ya mis bisavós ya facían ese traballo. Es dicir, digamos que mis bisavós, meu pai e meus tíos traballaban como cóporis. Isto é moi interesante. Cóporis? Sí, os cóporos son o pobo que vivía na parte central de Galicia, de Lugo a Compostela, e era como os chamaban os romanos. Cóporos, nos chamaban cóporos. A nós. E por qué?
porque cóporos ven de copia, a deusa copia e a deusa do alimento. A cornucopia, o cuerno da abundancia, é o cuerno da diosa. Os cóporos son aqueles que acopian produto agroalimentario. Es decir, en Galicia, na parte central, todo o que é a Terra Chá, Lugo, todo o río Tambre hasta Compostela, son terras moi fértiles, que producían ya hace 2000 anos moitísimo alimento. E ese alimento era acopiado, organizado, por os nativos de aquí. Os galegos de hace 2000 anos, os cóporos. Entón, o traballo de os galegos da parte central de Galiza con o alimento é algo que ven de moitísimo tempo atrás. Sí, é importante que, por exemplo, no siglo XX, en os anos 30, en Lugo, saía cada día un convoi de ferrocarril con ganado vivo de Galicia para el resto de España. Anda! Isto no siglo XX, por lo tanto, podemos seguir a pista do produto agroalimentario galego hasta 2000 anos atrás. Madre mía, iba a preguntar se hai moitos almendros aquí en Galicia agora. Non, claro. Quique, ven! Non, en Galicia moi poucos. A amêndoa que venía toda do Mediterráneo. Ves? E os cóporos traballaban esa almendra e hacían diferentes elaboracións. Por iso, aínda que nós non temos moitos almendros, sí que temos xeitos moi diferentes de preparala. E a tarta de Santiago xa coñecemos todos, xa na casa non é algo que teñamos que amosar, pero todas estas cousas... Estas cousas están feitas... Os segredos que ti nos traes hoxe... Estas están feitas no camiño primitivo en Lugo, por un obrador de cuarta xeración. De cuarta xeración. Que ademais traballa no mismo centro da cidade, Confitería Ramón, donde Santi, Manolo, Rita traballan este produto, que é un produto que hemos pensado nós con eles. Podemos probalo, non? Isto é con todo amendroa. E que é un produto que é repostería en amendua. Digamos, orfebrería en amendua. Por exemplo, o que está probando Quique son as peregrinas do camiño. As peregrinas que teñen unha pintaza... Que se fan en unha zamburiña, es decir, o que se mete no horno é unha zamburiña... O sea, o molde é unha zamburiña de verdade. De verdade? Sí, a zamburiña, claro. E con pasta de té fai a forma e a amendua, pois ya ves, está... Despois temos os cascabeis con son de mermel. Estes? De mermel, sí. Aí vai. É un cascabel que son dos peces, no medio ten membrillo. Membrillo. Eso. Anda. Entón son as teselas. E estas? Esas son como as pezas dun mosaico román, que son teselas de pasta hojaldrada con amendua. E a últimas, aquelas triangulares, son as monteiras, que como unha monteira con un pucho dun galego, que leva a orfebrería, os abalorios e a amendua aí posta por encima. O sea, que cada unha ten a súa... Claro. Todos son segredos de Galicia feitos no Camiño de Santiago por un obrador, que además este obrador está justo encima de un antiguo mosaico román, que es aquel que está en el centro de Lugo, en la calle de Doctor Castro. Sí. Por tanto, o exemplo que facedes coas améndoas, o traballo de ir por toda Galicia na procura de xente que fai alimentación dun xeito artesanal, que cuida moito o produto, que o mima. Nos aquí no programa, cando ven xente que fai cousas semellantes, sempre o dicimos, que lle podemos poñer nome e apelido esas cousas que comemos, que eso é algo que nos encanta. Tío faz co tío descubrindo a xente que o fai. Como é ese proceso? Que ten que ser maravilloso chegar a unha aldea, a unha vila e preguntar por esa persoa que fai esa cousa tan rica. Sí, a ver, primeiro, como dicen, eso vai no ADN. Quer dicir que eso ya o facían meus avós, meus bisavós. E, por tanto, ir a buscar, descubrir un segredo a Llariz ou a Arca ou a Porriño, a Burela, e coñecer quen o está facendo. Moitas veces é cuarta ou quinta xeración, outras veces é xente galega que volve a Galiza e volve e aposta por a cerveza, aposta por un produto, é dicir, hai xente que é nova, pero que está recuperando unha maneira antiga de facer as cousas, non? Todo eso necesita primeiro agruparlo, porque é verdade que o produto galego funciona moito mellor cando vai en colaboración. Anda, que ben, non? Hoxe mandamos un regalo de cumpleaños para Ginebra, de produto galego,
por Amazon. É dicir, os galegos do mundo... Podemos chegar a calquera sitio, se queremos, podemos chegar a calquera sitio. Os galegos do mundo poden tirar de nós, porque é o que necesitamos. Os galegos de Galiza necesitamos dos galegos de fora. Que ben, que Ti podes ser a persoa que mellor que cousas máis ricas proba de toda Galicia. É posible. É posible que sí. Eu penso que sí. Feitas coa almendra. Eu penso que sí. Coa almendra con mil cousas máis. Claro, sí. O bacalao, o lampreo, o embutido, licores, cerveza, mermedade... Bueno... Mira, non precisas a un par de axudantes, o mellor nesas viaxes que faz unha fin de semana quedamos, imos contigo a coñecer a xente, a probar, sobre todo a probar. Non, hai que buscar axudantes porque o país o necesita, hai moitísimos segredos que descubrir e moitísimos segredos que enviar fora para que todo isto poda ser sostenible. E para falar dunha cousa hai que probala antes. Non, e a gastronomía é fundamental. Pili, que está aí Pepe xa preparado, eu creo que nos tens que deixar a Carlos e a min aquí. Nos gestionamos todo este produto. Bueno, a min vai me costar un traballo ir a xunta Pepe agora. Un paseiño, son 4 metros, home, non é nada, é un paseiño que hasta agora. Pepe, foi un auténtico placer coñecerme. Moitísimas gracias, e moita sorte. Carlos, grazas. De verdade que sí. Daste de conta, que ben estaba eu aí, Pepiño? Pero que importante é internet, por exemplo, para mandar esos doces, esas amendas para Ginebra, lonxe. Mira, iban para Ginebra. Claro, a mí gustame Ginebra con tónica, sobre todo. Pero eso despois de cear, despois de ir a unha cea con amigos e tal. Pero viches que importante é as redes sociais, a comunicación. Totalmente. Por exemplo, que ti agora te sacaras unhas fotos comendo eses doces de amendoa para que a xente ao mellor que está en Xenebra ou está máis lonxe aínda en Curtis, por exemplo, que lle dean a me gusta as túas fotos, todo iso, non? Bueno, vale, Por exemplo, hai unha foto con esas tartas, mira, vamos a sacar unha foto aí a esas tartas. Si xa me sacaches bastantes fotos. Pero así vouche sacar de fondo con esas tartas así, pulgar arriba, como sempre, aí está. Perfecto, viches? Que maravilla. Pulgar arriba. Claro, e agora etiquetamos aí eses doces, poñemos Pili Pampín, comendo doces, tal, que nunca se viu, nunca se viu unha cousa do outro mundo. Nunca se viu eso. Moi ben. Pero bueno, a xente tamén lle gusta en internet, por exemplo, as historias bonitas, as historias de amor, as historias románticas, como as que... Ocho baúl dos recuerdos. Claro, as que tuvemos aquí no programa, moitas veces. Pero, claro, hai historias de amor bastante particulares. Tu veches unha que, por exemplo, a min chamoume a atención por algo que está moi de moda agora tamén. É que eu invito a que o fagas, as tatuaxes. Ti farías algunha tatuaxe algunha vez? Respeto moitísimo a xente que se fai tatuaxes, pero non me gusta. Por exemplo, o nome do teu chus aquí no me gusta, no peito, aquí, ou o nome das fillas, que se fai moito. Pois eso dache moitos seguidores en redes sociais. Bueno, que queres que lle faga así, non me gusta. Bueno, muller, pero se non pintamos chus con rotulador. Bueno, con rotulador pode ser, que despois vai ser co segundo lavado. Porque ti tu veches aquí unha vez unha parella un pouco tatuada, peculiar, e que chamaron bastante a atención. Mira, vamos a coñecelos. A ver. Es que al principio de todo dijimos, vamos a ir poco a poco. Poco a poco. No, menos mal que foi pouco a pouco. Sí. Cuando vine yo aquí, dice, mira, te vas un tiempo en casa hasta que encuentres un piso. Qué mal está el alquiler aquí en Vigo. Está fatal, que no encuentro nada. Non hai que alquilar. Nada. Está todo ocupadísimo. Fíjate, llevo 7 años buscando piso y nada. Llevo 7 anos. Ti mira, vaya morro, era andaluz, este rapaz, coñeceu a súa muller galega, coñeceronse alá no sur, e dixo, bueno, vou para lá, e mentres non atopo piso, quedo na tua casa uns días, e uns días converteronse en 7 anos. Este como o típico familiar que ven de visita e vai quedando, hasta que queda. E xa quedou. Pois este tamén aproveitou a conxuntura e dixo, eu tamén, quedo, foi quedando, pum. Xa me lembro, era unha parexa maravillosa. Si, home, a máis simpatiquísimos porque eles, que a súa gracia andaluza, ela tamén un encanto. Bueno, tuvo cousas que dela que o conquistaron, pero tamén o conquistaron, como suele decir, polo estómago. Ai, sí, claro. Mira. Aparte probé una cosa que aquí pues me pirra. ¿Qué probaches? La empanada de bacalao de mi suegra. Y vuelve con la suegra. No, es que le quiero un mogollón. Vamos a tener que coñecer. Yo no puedo decir de esto como hay que mi suegra es una bruja, que va, mis suegros son unos encantos los dos. Tanto me alegro que o digas, porque a miña tamén. A miña é unha maravilla de sogra, créeme, de verdad que o estou dicindo en serio. Maruja, un bico. Cando faga a empanada avisas que miña sogra tamén fai unhas empanadas que te mueres. Mira, Pili, está moi ben que ti queires quedar ben ca túa sogra. No. Que lle mandes... Eu tampouco lle mandar un bico a Maruja tamén. Maruja,
un bico dende aquí. Fai unhas empanadas, miña sogra. Pero que iso vamos, Pili, ti sempre estás probando o que nos traen de comer. E non sei que aquí, que deixame probar isto, non sei canto. Presumes da empanada da tua sogra e ainda non a trouxeches nunca aquí ao plató. Porque nos coincide mal, Pepe. A miña sogra suele ser de fin de semana. Pois, Maruja, voulle dicir unha cousa, vou a tratar de usted porque non temos confianza. Un domingo, á tarde, faga usted unha empanada e o luns pola tarde traen la Pili que dun día para outro ainda está boa. Esa é verdad, está boísima, boísima. Pois vamos a coñecer a famosa sogra deste rapaz. Moi simpática era. Entón os langostinos, as vieiras, o pescado e a carne. E despois teño un vegetariano, agora xa teño 2, entón os quesos, mentres comemos os langostinos... Todo moi escaso. Todo moi escaso. Os quesos, mentres comemos langostinos, para os vegetarianos. E despois a famosa empanada, pero vegetariana. Tamén ten que estar boísima, Ali. Tamén. Pero proba, Pili. Bueno, dentro un cachillo. Así agora, pois méteseme polo medio dos dentes e queda aquí na tele. Que non. Biches, aí soubeches estar e xeches. Súpeme controlar, aí biches, non? Porque seguramente tamén había por aí algunha outra cousa que che gustaba máis e aproveitaches xa a empanada non che apetecía. A empanada tiña unha pinta, Pepe, era para decir, tirarme a ela, pero claro. Non me traedes esas cousas a min a probar. Tiña que seguir co programa. Claro, si, e seguiches. E falastes, como non podía ser de outra maneira, da boda, non? Da boda, sí, foi espectacular. Sí, bueno, eu non sei que non me invitaron, pero eles contaron vos cousas da boda. A boda hippie. Sí, pois... Vamos a ver como foi a boda, que non lo contan eles. Houve vos gustado ter un fillo en común? Sí. A él cansa tempo, ainda eu só teño un neno de 19 anos, bueno, temos. É que, pero mira, Fede, seguro outra vez, Paña, isto sabes o que, mami, quédate cos nenos que nos vamos de concerto, non estar... Outro neno pa mami. A ti gustaría, che non, Fede? A él Pois sí. venga, Eva, dalle aí un pouco. Dalle ilusión, non. Dalle ilusión, quero decir, non lle vas dar aquí no programa. Cada cousa no seu tempo. Ti antes da boda xa querías que fixeran a noite de boda, non? A lúa de mel aquí, e ti, veña, dalle aí no sofá. Non me acordo regaches, pois non, bueno, dalle ganas, dalle... Apura. Claro, que senón xa o programa había que... Aquí no programa. Había que codificalo, poñelo para maiores de 18 anos, deixarles aí o sofá... Quería animalos, non quixen decir que o fixeran aquí, como va a pasar aquí no programa? Da maneira que dis, bueno, pois veña, dalle, tal. Agora sí que falamos da boda, que ti non perdes comba e sempre metes a túa cuña publicitaria de Pili Pampín, mira pa aí. Deixei crecer o flequillo. Sí, para levar un tupé. Un tupé. Unha diadema roja que non a daba topado desas anchas, non a daba topado por ningún lado. Un pantalón corto e unha camisa de cuadros. Querían a levar atada aquí, pero co jorda que estaba, xe onde vou que me salen as chichas todas dentro. E a música que? Foi todo Juan Parda, Pili Pampín, non? Correcto. Ai, o meu jalo que tea por ali, o jalo, cando canto. Eu ligo a sola. Ti, veña, ala, o jalo, unha boda rockabilly, o jalo, versión roqueira. Que eu ligo a sola, tío. No, pero ti vas aí, veña, atrás, a meter colla, senón, aberta contratación, Pili Pampín, pa bodas rockabilly, hippies e o que faga falta. Imaginas tú galo polo medio? Arrasaría. Pois seguro que sí, porque é un tema que baila e canta todo o mundo. Como cando vas de festa, a típica, que pasará, que misterio habrá. Pode ser... Bueno, pois o galo hai que metela aí no medio tamén, porque pode resultar... O que arrasaría sería de verdade, Pili, que fixeras unha tatuaxe e mira como te animaban a que a fixeras. A ver, non me acordo, a ver. Teño os fillos tatuados, os netos tatuados. Os netos tatuados? Justo, non lle gusta, verdad? Non me gusta. Non, porque cando dixera que sí, é que me parecía moi raro. Ah, que sí. Ti imagínate, isto ten dúas cereixas aí. Dúas cereixas? Eu tamén. Espera, teño un fillo con un sol na nalga. A ver, Pili, vamos a ver, ao final imos ter que codificar o programa, ou facelo ás 2 da madrugada. A chica tiña dúas cereixas tatuadas, home, pero... E ti onde estás tatuadas? Non teño nada. Claro, te ia a presumir. Dímelo, eu tengo un melón. Sabes que pasa? Que vale máis ter que desear, Tamén o digo eu, chico. E senón, pois mira... Eu que culpa hai... Hai que presumir, ou non. Podes presumir tamén de ter moitos seguidores en Instagram ou en Facebook ou tal, porque... E vuelve la burra al trigo outra vez. No, porque estaba mirando agora, levamos xa aproximadamente
200.000 seguidores, máis ou menos xa en este tramo de programa. Escoita un momento, hai moitos likes. Hai moitísimos. Me gustas moitos. Me gustas moito. Sigue subindo, de feito teño que ir a poñer a cargar o móvil porque vou-te deixar que sigas, é que estou quedando sin batería. Bueno, pois vou con subir agora a foto esa das amendos e tal, dos doces, xa verás como chegamos ao 1 millón de seguidores en nada antes de que acabe o programa. Mellor teño que contratarlo todo. Bueno, veña, vai cargar o móvil, non se vai a quedar sin batería. Sigue. Sei que ten moitos me gustas, moitos likes deses. Sí? Moitos likes. Moi ben, moitos likes. likes. Sendo likes, likes, para que me entendan. E nada likes. Sabes que o de idioma so que faga falta. Bueno, muller, xa sei, políglota total e absoluta. Pois mira, imos contar historias. Estou pensando en idiomas porque realmente a nosa seguinte convidada, Soledad, ela naceu en Uruguai. O sexa que a súa lingua é o español, pero resulta que ela é unha gran contadora de historias en galego. En galego? Pois sí. Anda, que interesante, non? Pois sí. Veña, escoitareite. Veña, a tradición oral. Gustouche? Me encantou. Como falo galego? As dúas. Hai que ir un día a escoitar as súas historias, Pois claro que sí, encantadísimas. Nora boa. Mira, estánme dicindo que está a centralita do programa petada de chamadas. O meu móvil non para de soar. Podo saber que estás facendo? Non sei que pasou, isto está semindo das mans. Non, estás echindo porque están chamando ao programa. Teño aquí máis de 1 millón de seguidores, 250 mensaxes sin ler, me gusta xa, volveume a quedar o móvil sin batería. É o meu móvil que está no camerino non para de soar, tampouco. Non entendo que puido pasar. Non, pois vaite entendendo, que fixeches? Non sei, é que xa che digo, está semindo das mans isto porque de repente en 1 hora e pico que dura o programa pasamos de empezar con moi pouquinhos seguidores, xa che digo. Unha cousa che vou decir, vai solucionando. Pero como lle pos esa foto? Xa, vai aliada. Pero vais a falar moito. No, xa, pero por que me vou a falar? Moito. Que fixo? Moito. Non é o que fixera, Pili, foi o que non fixen. No. A ver, eu hoxe o primeiro día que creo de verdade e en serio que acabas de pasar de moitísimo. Xa, a ver, quen non se confunde... Pero que fixeches, Pepe? Pois, a ver, ti sabes que eu dixenche que iba a crear un perfil teu en Instagram. Claro, unha rede social, venga, que... Que ao final... Es un problema, Pili Pampín, agora mesmo... A ver como che digo, que as últimas páxinas do navegador que tiña aberto no móvil eran... Unha páxina destas de facer un perfil para ligar. Por un problema, no. Ao mellor comeza unha nova vida, unha nova etapa, para irte a saber. Méteseme unha página destas de lingoteo. Sin querer, pois fixen un perfil de Pili Pampín para encontrar mozo. Moito éxito. Para encontrar mozo. E a verdade, bueno, pues ten moito éxito, xa dixen máis de 1 millón de solicitudes, pero claro, que agora xa, isto non sei como se borra. Queres borrar esa páxina xa, dai? Xa, falei co servizo de informática aquí do Vivan as Tardes. Ti rista, ti parece simpaticísimo todo isto. É que borrala xa dá máis ou menos igual. Agora foi o primeiro en enviar solicitud. Agora hai... O sea, tamén o deixo aí, o sea... Que nada, que bueno... Ponte a borrar os perfil. Borramos perfil. Borramos o perfil. Porque deixa de poñerme de mal humor, porque o programa de hoxe estuvo maravilloso. Claro, tuvemos música, tuvemos comida, tuvemos historias en galego contadas por unha uruguaya, tuvemos un home que fai unhas tallas de madeira ben chulas. Tampouco vamos tropear. No, estropear eu a ti cando acaba o programa. Mira, borrou isto e queda todo olvidado. Sí. O teu marido non ten por que parecerlle mal. De broma, un confúndese e non pasa nada. Pues pasa na miña familia. Unha vez, nin por internet, nin por aposta, macho. Nin por insistencia. A ver, atreveríaste? No. No. Por qué? Por que no? Por qué? Porque Pili é da bella escola. Pili gustalle lijar bailando ajarrao. Que non teñas nunca que ligar, porque ao mellor... Pa que? Mira, vémonos mañán, de verdad, vémonos mañán, por favor, mañán será...